Hola, amigas e amigos. Preguntaredes vos, ¿e este vídeo de que vai? Pues este vídeo é para comunicarvos que acaba de ser publicado o libro CD DVD Brinca Vai, con cancións cun mellor audio e uns vídeos cunha calidade. Polo cal, procederemos a eliminar os vídeos vellos para que poidades gozar cos vídeos novos, que iremos subindo pouquiño a pouco a esta canle. E se non eres capaz de agardar, acude a túa libraría e merca o libro CD DVD Brinca Vai e poderás levar a festa a calquer lugar. Se queres poñerte en contacto conmigo o facerme algún comentario, algunha suxerencia ou algunha petición, podes te poñer en contacto a través da web www.brincavai.com ou no correo paconogueirasnodar@gmail.com. Moitas grazas a todos e a todas. E non esquezades que voso o mundo é... Moitas grazas. Adeus.